Alfonso Rueda estivo en Sanxenxo esta mañá onde entregou máis equipamento para os grupos de emerxencias supramunicipais e as agrupacións de protección civil de 9 concellos da provincia, entre os que se atopan Cambados, Marín, Moaña, Ponteareas, Ribadumia, Valga, Sanxenxo, Lalín e Tomiño. Decimos o mesmo, o máis valioso, o que máis hai que ter en conta é o esforzo que fan moitas persoas de xeito voluntario para estar sempre preparadas para atender unha emerxencia. Por lo tanto, as administracións e desde logo a Xunta de Galicia o que ten que facer é corresponderlles intentando que o material do que dispoñan sexa un material axeitado. O vicepresidente da Xunta entregou en Sanxenxo 2 remorques de emerxencias para a Protección Civil de Cambados e de Ribadumia, un furgón para o GES de Valga e o de Sanxenxo, quen tamén recibiu unha moto de auga. Son máis de 10 millóns de euros os que a Xunta de Galicia ten adicado nestes 3 anos, prácticamente, nestes 3 últimos anos, a dotar con material a todos os servicios de emerxencias que hai en Galicia. Isto é especialmente importante no que se refire ás asociacións de voluntarios que tiñan unha necesidade evidente de mellorar o seu material, e creo que cos todoterreos que se foron entregando, cos furgóns, cos equipos de escarcelación, en definitiva, con todo o material que se foi entregando, melloraron moito o seu material. E sempre... Coa entrega de hoxe, o Goberno galego levou a cabo unha inversión de preto de 364.000 euros cofinanciados polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional no marco do Programa Operativo FEDER Galicia 2014-2020. O investimento en emerxencias o mellor non é o máis lucido, porque non é o que máis se ve, pero cando de verdade se necesita que alguén preparado co material preciso acude unha emerxencia, esa é a diferencia moitas veces entre salvar unha vida ou non salvarla, evitar maiores desgracias persoais ou materiais ou non evitalas. A entrega tamén asistiron o delegado territorial da Xunta en Pontevedra, José Manuel Cores Tourís, o delegado da Xunta en Vigo, Ignacio López Chaves, o director xeral de Emerxencias e Interior, Santiago Villanueva, e o xerente da Xega, Marcos Araujo.